un pequeno análisis sobre a lei da cadena, que para o sector produtor é un elemento trascendente. Non olvidemos que desde a miña organización polo menos levamos 10 anos facendo movilizacións todos os anos no mes de xunio, denunciando e reclamando precios xustos, denunciando os márgenes comerciales e incluso solicitando en determinadas etapas a doble etiqueta para poñer de manifesto de que prácticamente entre o precio ao consumidor e o precio ao agricultor e ao gandeiro hai uns márgenes abusivos que en nada benefician ao consumidor e que tanto perxudican ao sector produtor. Dicía antes, tiña previsto facer unha intervención detallada do contido técnico da lei e incluso me atrevía a facer algunhas propostas que tuve unha oportunidade de trasladarlle aos portavoces do grupo parlamentarios no Senado, porque entendo que daqui ao día 10 ainda había posibilidades de poder mellorar de forma sustancial a lei, pero tendo en conta o novo formato que tomou de dúas mesas diferentes, onde houve unha mesa onde tanto a conselleira, o director xeral e o secretario xeral fixeron unha valoración moi política da lei, creo que é máis operativo que o traslade a ponencia, dito deste xeito, ao propio medio, por si o considera interés, e si faga algunha reflexión sobre esas trazados gruesos que se foron facendo ao longo da mañá, algúns deles que comparto e outros que rexeito de forma frontal. En primeiro lugar, eu creo que nadie cuestiona a necesidade desta lei e eu creo que en términos xerais debe contar cunha valoración positiva por amplios aspectos do sector agrario. Eu creo que prácticamente todos os produtores agrarios valoran de xeito importante unha lei que traslade as relacións contractuales a papel escrito, a que conozcan de antemano que as ventas e as resultas van a desaparecer e conocer, polo tanto, desde o primeiro momento cal é o precio do produto, as formas de pago, etc. etc. Se a reflexión sobre a lei a teño que concretar ao sitio onde estou e onde teño a responsabilidade de Galicia, donde desde o sector lácteo viñamos demandando modificacións sustanciales, esta valoración cambia radicalmente de signo. En primeiro lugar, porque a lei fai algo realmente tramposo, e é que todo o trato diferenciado que nos deu Bruselas e o paquete lácteo para situar a leite en determinadas condicións fora da lei da competencia, en permitir que organizacións agrarias poderan por primeira vez, organizacións profesionales, OPEs, negociar precios de forma colectiva, aquí desaparece na lei e se fai unha única referencia para todo o sector agrario e o sector gandeiro. Por lo tanto, se iguala por abaixo e non se permite esa diferenciación que tiña e que partíamos dela do paquete lácteo. Por lo tanto, cando despois un ve que ao chegar a falar de costes de produción ou a determinados articulados se acude ao coco da Comisión Nacional da Competencia, un busca explicación porque é certo que para determinados sectores que non sea o leite é da aplicación determinados principios que impedirían que poderamos meter elementos como os de coste de produción, organizacións de produtores, negociación colectiva. Por tanto, é importante resaltar que nesta lei, desde Galicia, vemos con moito pesar que pese a que foi unha bandeira de todos os gandeiros e de todo o goberno galego, non hai un solo artigo específico para o sector do leite. Non hai unha sola situación específica que nos permita consolidar a certa situación de privilexio que con respecto ao resto de sectores tiñamos a raíz do paquete lácteo. En segundo lugar, entendo que a posta en marcha da lei permite que, a diferencia do que pasou ca lei de morosidade, onde non había unhas maiorías absolutas no Congreso e no Senado, polo tanto foi moito máis fácil para as organizacións agrarias introducir enmendas, a maioría absoluta do PP no Senado e no Congreso está levando
por unha situación preocupante donde incluso determinadas enmiendas razonadas e razonables que se están presentando desde Galicia polas organizacións agrarias, pero tamén polo goberno galego, están encontrando nulo eco nas enmendas tramitadas. Non é casualidade que no Parlamento saliu, no Congreso saliu, sin aceptarse unha sola enmenda, e no Senado sigue sin aceptarse nin unha sola enmenda da oposición nin das organizacións que planteamos. Porque si ben é certo que partimos dun planteamento de máximos, donde pretendíamos que no articulado se regulara que non fora posible pagar o leite por debaixo de costes de produción, si estaríamos dispostos a buscar alternativas que poderan permitir chegar a esa mesma situación por métodos e normas plenamente aceptadas polo ordenamento xurídico español. Dicía o secretario xeral da Consellería, e é moi importante resaltalo, que cando falamos de establecer costes de produción non estamos falando de precios mínimos. Cando nun sector establecemos que non se poda vender por debaixo do que costa producir, estamos incidindo en dous elementos moi importantes. Un que favorece claramente os consumidores. Que nadie se equivoque, se a un gandeiro lle obrigamos a producir leite ou carne por debaixo do que lle costa producir, estaremos incitando a poñer en xogo moitas veces a seguridade alimentaria porque ten que elixir entre subsistir ou cumprir a normativa. Creo que temos experiencias no pasado que non queremos rescatar. Víamos hai pouco exemplos do que pasou cas vacas tolas, etc. Por lo tanto, cando falamos de costes de produción e fixar os precios de baixo para arriba, non bramos contra o consumidor, vamos contra outra forma de construir o precio e outro sistema de trasladar eses costes de produción ao consumidor. Facíanse algunhas reflexións ao principio, cando cuestionamos a venta a pérdida ou os produtos reclamo, non estamos planteando que se lle encarezcan os produtos ao consumidor. Estamos pedindo que a distribución deixe de utilizar determinados produtos gancho para non ganar cartos e non ganar clientes, e que detrás do polo a 1,99 vai o resto do carro con outros produtos con os márxenes comerciales moi abusivos. Cando centramos a lei en que é necesario regular e tipificar determinados comportamentos ilegales cas correspondientes sancións, non o facemos tanto porque no pasado non estuveran regulados. As ventas, as prácticas abusivas están reguladas. Alguén ten duda que non é unha práctica abusiva vender un kilo de polo a 1,99 cando fan todas as cadenas de distribución ao mesmo tempo e cando o coste de produción pasa dos 2,30? Alguén ten constancia que vendo eso durante todo o mes houber algunha actuación da famosa Comisión Nacional da Competencia? Alguén ten constancia de que algunha autoridade administrativa aplicando os artículos que están xa recollidos na Lei de Comercio Minorista e na Lei de Práctica Desleal actuara ou sancionara? Non. Por lo tanto, o problema moitas veces non é de definir un delito, senón de poñer en marcha mecanismos prácticos que nos lo permitan resolver. O segundo dos elementos que eu quixera deixar aquí encima da mesa, sobre todo porque estamos nun momento en que 9 meses despois de que haxa unha lei plenamente vigente que obliga a que industrias e gandeiros teñamos que firmar contratos por escrito cunha duración mínima dun ano, donde ten que figurar o precio para todo ese ano, ben sea un precio fixo, ben sea un precio indexado. Alguén, algún gandeiro, algunha industria, algunha cadena de distribución, algunha administración ten constancia de que estén en marcha esos contratos? Son obligatorios por lei. Non hai ningún firmado un ano, ou se hai moi poucos. Pero que é máis grave, non hai ningún contrato negociado, son todos contratos de adhesión. A industria me pasa un contrato e eu teño a opción de firmalo ou de buscarme a vida. Cando estamos falando, e iso ven a raíz do que falábamos antes, de produtos perecederos, a figura do arbitraxe, do mediador, recobra unha función esencial, porque o gandeiro que non este disposto a asignar o contrato que lle presenta a industria non ten capacidade de almacenar o produto e esperar mellores negociación. A única opción que lle dan a partir dese momento é ou firma o contrato de adhesión que lle propón a industria ou tira o leite.
De aí que a figura do mediador non pode quedar a expensas de que a industria acepte voluntariamente o mediador, porque para ese viaxe non fan falta estas alfoxas. Se eu firmo un contrato mañá con Besnier, con Lactalis, e aceptamos que se non nos poñemos de acordo no precio, aceptamos que dirima a nosa controversia o arzobispo de Santiago, non nos fai falta o mediador. O problema está en que a industria non vai querer firmar ningún código de boas prácticas porque vive moi cómoda no direito de pernada. Por lo tanto, pensar que neste país, porque vayamos a aprobar unha lei o próximo mes, vai a cambiar a experiencia do que foron os códigos de boas prácticas é unha auténtica utopía. O Ministerio sabe, mellor que min, e ten ferramentas moito máis potentes con a organización agraria, que os dous códigos, contratos de boas prácticas firmados no pasado, en diciembre e en febreiro, ca distribución, ca industria, para evitar os produtos reclamo, para evitar a destrucción da formación de precios, non se cumpliu ningún. O día seguinte de firmar ese convenio sigue habendo leite a 50 céntimos en algunha marca de distribución. Sigue habendo industrias donde en Galicia o precio do leite por unha condenación bíblica está 2-3 céntimos por debaixo da media española. É certo que a raíz das últimas movilizacións e do acordo firmado ca Xunta, eso se reduciu e estamos neste momento nunha media dun céntimo. O mesma media que España está sendo un país deficitario por debaixo da media que se está pagando en Europa. Alguén me pode explicar, porque isto ten que ser alguén que estudiara, que teña estudios, como é posible que nun país excedentario como Francia, que produce un 20% máis do leite que consume, teña o leite de marca blanca da distribución Carrefour envasado pola mesma empresa, Lactalis, a 0,99, e en España esa mesma leite de marca blanca na mesma cadena de distribución nun país deficitario este a 59. Iso ten algo que ver ca economía de mercado? Iso ten algo que ver ca Comisión Nacional da Competencia? De que estamos a falar? Estamos a falar de algo moi distinto, por eso dicimos que é unha pena que desaproveitemos a posta en marcha desta lei. Falábamos e nos escudamos mediáticamente en xustificar que non podemos meter a enmienda, non lle vamos a chamar de Feijóo porque sei que ao presidente non lle gusta que lle chamen a enmienda Feijóo, a enmienda Galicia, que firmou a conselleira, que firmaron os sindicatos, que firmaron as cooperativas, que firmou a interprofesional, que dice algo tan elemental que hai que evitar pagar o leite por debaixo do que costa producir. Non do que diga cada gandeiro que lle costa producir, senón do que objetivamente determinamos que costa producir pola evolución dos cereales. Porque non olvidedes que o gandeiro é o único do sector económico que el non lle ponga a factura, non fai a factura do seu produto, donde podríamos exigirlle que non vendera a pérdidas. Non, a él fan non vender a pérdidas porque lle fan a factura a él. Bueno, pois, en base, se está escudando en base á famosa Comisión Nacional da Competencia. E eu aí quixera desfacer este mito con 3 afirmacións que son facilmente entendibles. A Comisión Nacional da Competencia non é un órgano xurisdicional, é un órgano político nomeado polo ministro de Economía pertinente. A mesma información, se lle fixéramos caso á Comisión Nacional da Competencia, non tería lugar esta lei, porque a Comisión Nacional da Competencia se opón ao conxunto da lei, non só ao mediador e non só ao do costes. 2. Unha mesma Comisión Nacional da Competencia nomeada polo goberno galego ou polo goberno catalán dice que é plenamente legal establecer a emenda dos costes. Francia, que está na mesma Unión Europea que nós, permite que un mediador mandatado polo seu goberno lle diga a industrias e a produtores que hai que subir o precio da leite 2,5 céntimos. Ou a mesma Comisión da Competencia permite que en Italia haya un precio pactado entre industrias e produtores para todo o país sin que estuveran ainda en funcionamento as OPEs a 0,42. Por lo tanto, non utilicemos o coco para meter medo, porque a Comisión Nacional da Competencia é o ministro de Economía que neste sentido, psicológicamente, lendo a lei, vemos que estamos perdendo permiso permanentemente para facer calquer modificación para que todo quede sin modificar. O segundo dos elementos que eu tamén quixera deixar claro: a figura do mediador, tal como está planteado no Código de Boas Prácticas, non resolve ningún dos problemas dos que estamos a falar. Cabe todavía tempo, porque ainda non se debatiu no Senado,
que se regula a figura como está xa regulada en Francia, por lo tanto non é un problema de legalidade, é un problema de voluntad política, para que naqueles casos en que produtores e industrias non den chegado a un acordo, para non ter que tirar o leite, pode haber unha figura dun mediador que, en base a criterios objetivos de mercado, en base ao observatorio, en base aos precios pagados na zona, pode arbitrar unha solución para non ter que tirar o leite e seguir recollendo a un precio de mercado. E estou terminando, e xa me está mirando de reollo o amigo Ignacio, terminar por decir tres cousas importantes. Creemos que estamos a tempo todavía de modificar o sistema de sancións. O modelo de sancións ten que estar proporcional á gravedade do feito e ao valor económico que recauda quen infringe e non a reiteración da sanción. Por lo tanto, creemos que é importante que se poda corregir. Creemos, e así o planteamos en enmendas, e hai esa enmenda presentada no Senado a proposta das organizacións agrarias galegas, donde se o problema é que os costes, determinados costes de produción, podera chirriar o Tribunal de Defensa da Competencia, ou dito de outro xeito, se meter os costes de produción lle podera preocupar ao señor de Guindos porque iso afectara ao IPC agrario, planteamos unha fórmula alternativa, que na regulación das subastas electrónicas se establezca que todas aquelas ofertas por debaixo dos costes que determina o observatorio se declaren baixas temerarias. É unha figura que non poderán decretar que é ilegal. No ordenamento xurídico a administración permanentemente está contratando servicios e facendo ofertas declarando baixas temerarias aquelas que por a súa baixada de precios se considera que non son cumplibles ou que poden ter outro tipo de dificultades e, polo tanto, si na maior parte da leite que se subasta para a marca de distribución establecemos que si a oferta está por debaixo dos costes que determina o observatorio se pudera declarar baixa temeraria, polo tanto non compatibilizada, estaríamos de algún xeito establecendo que non houbera leite en oferta por debaixo dos costes de produción. E, por último, trasladar que sería bo, e eu desearía que, dado que se vai a aprobar a lei o próximo 9-10 de xunio, que se retirara a emenda do Partido Popular que prorroga a entrada en vigor hasta 5 meses para que na renovación do fuerte da negociación do leite despois do brao tuveramos xa en marcha a figura, porque a lei non nos vai a resolver pola vía legal e de sancións nada, pero polo menos permítenos un instrumento de, pola vía do consenso, poder avanzar. Eu nunca direi que estamos peor que antes da lei, pero sí tamén dicir que desde Galicia perdemos unha oportunidade de colocar o sector lácteo nesta lei. E está aquí a directora xeral, está o secretario xeral da Consellería de Agricultura, e si trasladarlle, porque o vexo na miña organización e vexo tamén no goberno central. O aceite ten un peso específico na lei. A leite preocúpanos, por desgracia, só en Galicia, polo volumen que representa e porque, por desgracia, somos os que temos que estar xogando cos precios, rozando o largueiro da viabilidade económica. E Galicia, sin leite e sin explotación, é un futuro rural moi complicado. Temos unha última oportunidade, debémosla xogar e volvo a insistir. O Tribunal de Defensa da Competencia é o coco que vale para meterlle medo aos nenos cando non durmen. A nós, o Tribunal de Defensa da Competencia é un órgano nomeado polo Goberno e, polo tanto, plenamente saltable esa valla como lles permitiron os franceses e os italianos. Moitas gracias.